Hoxe vou vos contar este maravilloso conto, Un becho extraño, de Monda Porta e Óscar Villán, editado por Calandraca. Un conto 100% galego. Mira que mira, mirando, atopei un becho extraño, coa feitura dun ovo, gordo arriba, abaixo flaco. Tiña por riba 2 pés, e entre os pés un longo rabo. No medio do corpo, os brazos e os dediños estirados. En vez de embigo, un nariz e os bigotes recortados. Mais abaixo, 2 olliños, sen pestanas e sen cellas. A completar a cousa, sentábase nas orellas. Non sabería dicir que era aquel becho tan raro. E ao darlle a volta ao conto, atopeime cun rato. Pero un raio que caeu deixouno desorellado. Co susto pechou os ollos e quedaronlle pechados. Levoulle o vento, o nariz e o bigote de 6 pelos. A chuvia que veu detrás borrou brazos, mans e dedos. Co medo perdeu os pés e tamén perdeu o rabo e quedou tal como un ovo, redondo, liso e pelado. Pero darlle a volta ao conto, mira que mira mirando, atopei un becho extraño. En patatín e patatón, este conto rematou. Cariño.